E por iso se volve imprescindible controlar o consumo dos aparellos da casa para non levar un susto na factura. Pero sabemos realmente a que hora compensa poñer a lavadora para aforrar? Se me cuadra a mañá, poño todo, se me cuadra a tarde, poño a tarde. Estar traballando, o que tens que facer ao chegar a casa, poñer o que necesitas e vías. Eu non os programo, pero sempre os poño pola noite, porque además fan ruido, entón non me entero, e además sei que é o máis barato nese momento. A factura, pode variar ata 20 euros ao mes se mirámolo o prezo da luz antes de poñer en marcha os electrodomésticos. Así que adaptarse ás horas máis baratas é clave. Coa luz en máximos, cada hora na casa conta na próxima factura. Na práctica, porén, non todos miran a que hora usan os electrodomésticos. Utilizo o que me haga falta, non miro tampouco. Total, poñemos cando nos parece. Se me cuadra a mañá, poño todo, se me cuadra a tarde, poño a tarde, pero antes miraba máis. E que di a factura da luz sobre isto? Factura realmente, por moi simplificada que venga, é máis difícil entenderla, porque os consumos sí que é verdad que están divididos en 3 períodos moi importantes. Que pasa? Que nós temos que adaptar o consumo aos prezos que ten o mercado nese horario. Os electrodomésticos máis modernos xa permiten programarse e esa pode ser a mellor forma de aforrar na factura da luz. O ideal é que funcionen nas horas máis baratas, entre as 2 da madrugada e as 8 da mañá. Non os programo, pero sempre os poño pola noite, porque además fan ruido, entón non me entero, e además sei que é o máis barato nese momento. Unha lavadora consume 2 kilovatios ao mes, pero de poñelo nun horario ou noutro pode supor o 30% de diferencia na factura. Horno, a lavadora, a lavavajillas, utilizándolo en el horario punta como en el horario valle, puede haber una diferencia de a lo mejor 15 euros ao mes. Cando menos, convén revisar a factura da luz unha vez ao ano.